Teño 44 anos e vivín toda a vida aquí en San Salvador. Primeiro de caseiros e despois puidemos facer unha casa e salimos de caseiros. Tiñamos que traballar moito porque éramos moitos, éramos 5 irmáns e había que axudarlles a meus pais, claro, que tiñan, ao ser caseiros, tiñan ganado e vacas. E entonces viñamos da escuela e había que axudarnos pouco, puidemos xogar. Pouco. Íbamos á Parga, á escuela, e antes non, madrugábamos e íbamos á escuela, pero cando viñamos sí que xa tiñamos cada unha o seu destino preparado para unhas á leña, outras para as vacas, outras estrar as cuadras ou lavalas, o que fora. Salín traballar aos 17 anos a un bar a Guitiriz, ao Bar Parada, e foi o meu primeiro traballo. Botei ali un ano e pico e despois fun á Coruña a cuidar dos nenos. E ben, despois salíamos, claro, mentres que non ganábamos, non tiñamos para poder salir tanto, pero despois, axiña que ganábamos nós, xa salíamos. Íbamos ás festas por aquí de Arredor e a Monte Salgueiro, que era unha discoteca que había aí á parte da Coruña. A ver, que lle vou meter leña ao lume, Aurelio, cuidado, un segundiño. Na nosa casa pasou de todo, entonces, pois sí. O papá morreu dun derrame cerebral, teño unha irmá con mes e medio, o papá é Macela, que tamén morreu de cáncer. Axudándolle a mamá. Depois ela tamén morreu de cáncer. Así que teño un irmão que está na casa comigo tamén, que tuvo un accidente, 9 meses ingresado estuvo tamén. O sea que a vida non nos foi fácil. Pero é así. Teño un fillo tamén que tuvo un accidente de tráfico ano pasado, tamén estuvo pachucho. O meu home tamén con unha enfermedade. Así que todos, menos eu. Véxome forte, porque, a ver, despois de todo o que pasou, a que menos cousas lle pasaron foi a min. O sea que, sí, son unha muller fuerte. O día de mañá non sei que pasará. Hai que tirar para diante, que se vai facer. E 5 homes na casa, que xa sabemos o que supón 5 homes na casa. É que a verdade debíamos ter un sueldo. A parte do resto, só por ser muller xa, sí.